Moción do PP sobre a estrada de Ribadavia. Te la compro. Bueno, vai ao final, eu vi. Ao final. Sí. Perdón, imos. Ben, sí. O que solicitamos nesta moción é que por parte do Concello de Carballiño se dirixa á Xunta de Galicia e inicie os trámites para obter a cesión da antigua estrada de Ribadavia, exactamente no tramo comprendido entre o cemiterio municipal e o Chamoso Lamas. Para que a xente nos entenda, sería este primeiro tramo da carretera de Ribadavia desde o cemiterio hasta a Praza dos Liborianos, a mesma Praza dos Liborianos, a calle Calvo Sotelo e a avenida do Parque hasta o Chamoso Lamas. Por que solicitamos isto? Bueno, porque nós entendemos que isto de fai moito tempo é xa un tramo urbano, polo tanto, o ser urbano debe ser o Concello de Carballiño que tome as decisións que sexan máis axeitadas para a circulación de vehículos, para a entrada de garaxes, para incluso a colocación de terrazas, se fora o caso, e que non pode ser a Xunta quen o faga. Últimamente vimos que por parte da Xunta se arreglou ese tramo primeiro da carretera de Ribadavia e se pintou, desde o noso punto de vista, dunha forma correcta para unha carretera. Melloráronse os accesos desde o casco urbano para que se pode coller con máis seguridade esa carretera, pero a cambio deso suprimíronse plazas de aparcamento e pintouse dunha maneira que non é a máis axeitada para os negocios que están ali, nin para a xente que está ali que teñen outras demandas. Nós entendemos que o problema está en que a Xunta non pode facer máis que tratalo como unha carretera, porque así é para eles, non? E, polo tanto, tense que preocupar dos requisitos que ten que cumprir unha carretera e non unha calle do casco urbano. A realidade é que é unha calle do casco urbano e que debería ser o Concello de Carballiño quen se preocupara de tomar esas decisións. Por eso, simplemente por eso, solicitamos que o alcalde ou a corporación se dirixa á Xunta de Galicia e se lle solicite a cesión dese tramo. Falamos tamén de que para que se nos entregue debería antes a Xunta proceder a arreglar, a arranxalo. Falábamos na comisión un proxecto de aceiras en determinadas zonas, etcétera, etcétera. Nós, por a nosa parte, creemos que eso sí estaría moi ben que se fixera así, que se entregara xa todo totalmente arranxado, pero tamén creemos que isto ten que ser rápido, porque os veciños da zona e os negocios da zona en concreto están preocupados pola situación que se está dando neste momento. Creemos que o que se podería facer é as dúas cousas, o sea, solicitarlle a Xunta que primeiro o arranxe e que despois yo entrego ao Concello de Carballiño e ao mesmo tempo decirlle que a xestión que xa permita que sea o Concello de Carballiño o que tome as decisións que se vexan máis pertinentes tanto para a seguridade do tráfico como para os veciños da zona. Nada máis na primeira intervención. Sofía. Ben, bueno, si é certo que nesta estrada había un problema, antes había un problema e agora hai outro. Esta estrada, que é a estrada de entrada ao Carballiño, si ves desde Vigo, desde Ribadavia, desde onde veñas, dous coches en paralelo non pasaban cos aparcamentos nos laterales. Eso era un problema evidente. Claro, agora pintamos a rúa e quitamos os aparcamentos e hai o problema dos aparcamentos. Pero, bueno, eso tamén poderá haber alternativas. Cando pedimos a cesión dunha estrada á Xunta, a Xunta nestes momentos é a que se encarga de pagar todo o que haxa que facer na estrada, que penso que temos que ter un proxecto claro para ese tramo ou incluso un pouco máis alá, porque o falábamos na comisión, que chegara máis alá do Chamoso, e o proxecto claro que queríamos para esa entrada. Non podemos basarnos solo nos aparcamentos, porque para aparcar hai alternativas. Temos que camiñar
cara a eso, un mundo máis sostible e non que todos queiramos ir a aparcar o coche á porta donde vayamos, non? Entón, o de urbano ou interurbano creo que é discutible porque esa non deixa de ser unha zona de entrada ao Carballiño, creo que ten que ser unha zona amplia. Se a Xunta está disposta a desenvolver o plan que nos consideremos máis oportunos, porque, por exemplo, a Xunta non vai a decidir se vai a ser de dirección única, de entrada, de saída, se lle vamos a dar alternativas. Unha vez que teñamos decidido cal é o plan que queremos, trasladarlo e pedirle a cesión. O que penso que non debemos facer é o que fixemos ca Rúa Ourense, non? Porque aí a temos, sí, é de titularidade do Concello e os gastos todos son para o Concello. Entón, penso que xa temos bastantes gastos. Si temos un plan, adiante. Si non o temos, pois mellor que a Xunta siga asumindo o mantemento e a conservación, obviamente. Sí, gracias, alcalde. Se temos un plan, sería bo que tuéramos algún, sí. Vamos a ver, en primeiro lugar, de onde ven isto? Por que chega hoxe esta moción aquí? Esta moción chega porque do día para a noite, sin falar con ninguén, faise unha reordenación da estrada de Ribadavia, do tramo efectivamente máis urbano, dende a gasoliñeira, para entendernos, ata o cruce do Capri. Non se fala con ninguén, non se informa aos veciños, non se lles conta nada, non se fala coa oposición. Por certo, sería moi bo recuperar a sana costumbre de cando se van facer cambios de calado nas rúas, reunirse cos veciños, porque antes facíase, e é moi democrático e moi saudable. Claro, reunirse cos veciños non é tomar unha cervexa no bar Panamá e decir que xa nos reunimos cos veciños da Rúa Ourense. Reunirse cos veciños é citalos aquí, facer unha reunión con eles, explicarlle o que se pensa facer e escoitalos, que sería o coherente. En calquera caso, isto ven do cabreo dos veciños cando se topan con eses cambios. Que fan os veciños? Vir a protestar ao Concello. Que lles dio o alcalde? Cousa da Xunta. Esa carretera é da Xunta. E, curiosamente, a solución que se nos pon enriba da mesa por parte do PP é, bueno, pois vamos a pedir á Xunta que nos dé esa estrada. E facémonos nos cargo e así xa facemos o que queiramos. Home, non deixa de ser sorprendente. Só estou seguro unha cousa, isto respóndese consigo non, alcalde. A Xunta non impuxo ese cambio. Propoñerío, tratarío con quen fora, co Concello de Seguridade, co Policía Local. Non creo que a Xunta collera unha noite e xa vamos ali sin avisar aos do Concello do Carballiño. Isto foi consensuado co Concello porque eu fun 3 anos concelleiro de tráfico e ninguna administración ven aquí e fai o que lle dá a gana sin falalo, e sin consensualo, e sin estar de acordo. Ninguna. Entón, o Concello do Carballiño era coñecedor do que iba a pasar. Era coñecedor de que se iba a facer ese cambio. Eso é o primeiro problema que temos. A Xunta non impón, estou segurísimo. Se houbera un expediente, como pedimos, donde dixera a Xunta isto ímolo facer así por estas razóns, poderíamos ao mellor decir, bueno, pois estamos equivocados. Pero estou seguro 200% de que a Xunta non impuxo ningún cambio. Co claro, que lle están contando os veciños é unha milonga. Bien, agora vamos ao problema, efectivamente, xa que falamos da Rúa Ourense, desas reunións que non deixan de ser tomar unha caña con 2 ou 3, vamos a falar da Rúa Ourense. A Rúa Ourense, cando pediu o Partido Popular, gobernando Argimiro Marnote, sendo alcalde, a transferencia, creo lembrar que no 13 ou no 14, se non me equivoco, no 14, porque se aprobou en pleno do febreiro do 14, estou agora facendo memoria, en febreiro do 14, aquí, daquela na oposición, vostede e eu no mesmo partido, puxemos o grito no ceo, porque era un escándalo que se pretendía facer. E a proba está, e o tempo deunos a razón, en que agora, dixómonolo vostede mesmo outro día na comisión, hai que gastar 700.000 euros para arranxar unha rúa que fai 5 anos ou 6 anos era da Xunta, e que tería que gastar eses cartos a Xunta. Entonces, se vamos a cometer o mesmo erro, estamos tropezando na mesma pedra e de novo facéndolle un favor á Xunta, asumindo unha rúa, unha estrada, que vamos a ter que a partir de agora preocuparnos nós absolutamente por todo. Cando ata agora que eu saiba, os únicos problemas son hai que facer un trámite, pídese a Xunta. Hai terrazas en estradas nacionais? Hai terrazas en estradas nacionais. Hai bares, digo, vados en estradas nacionais? Hai vados en estradas nacionais, e mesmo na Rúa de Ribadavia hai vados. Nunca supuxo ningún problema. Ese argumento non funciona. Nunca supuxo ningún problema porque, xa digo, consensúase ca Xunta e mal que ben deixan facer. O único que vamos a facer é asumir un marrón. E que se vamos a facer isto, que é máis urbano ese tramo da estrada de Ribadavia ou é máis urbana a avenida 25 de Xullo?
A Avenida 25 de Xullo, entre os negocios que hai ali, que son dos que máis movimento teñen do Carballiño, e a cantidad de edificios que hai, a min pareceme que ten moito máis movimento. Se queremos, depende como definamos rúa urbana, pero eu defino rúa urbana pola que hai máis tránsito de xente, pola que hai máis movimento cidadán, pola que hai máis vivendas, polo tanto, é unha rúa xa a todos os niveis urbana do Carballiño 25 de Xullo. E a Avenida Compostela, 3/4 do mismo. Entonces, que imos asumindo todo eso? Imos pedindo ao Ministerio a 25 de Xullo? Non, non, non. O que hai que facer é sentarse a falar con esa xente, como se fixo toda agora, irlles demandando que necesitemos, porque eles son os titulares da estrada e son os que teñen que acometer ese tipo de cambios. E nos temos que ir pedindo en función de como van cambiando as necesidades das rúas. Non podemos volver a cometer o erro, e imagino que estaremos de acordo, señor alcalde, que se cometeu daquela que a rúa Ourense, porque pedir para despois ter que comernos noso problema, pois unha vez máis volve ser non defender os dereitos e os intereses dos veciños, senón facer todo o contrario. Moitas gracias. Vale, na comisión, bueno, falamos de unha serie de cuestións que, no caso de Collela, pois habría que facer un proxecto no que se metería saneamento, auga potable, augas pluviais, albeiras rúas en todos os tramos que o exixan, asfaltado, bandas reductoras, pintura, alumeado nos tramos novos. Entonces, bueno, básicamente quedamos en facer un proxecto que se pode mandar a Xunta e se o aproban, se o financian, podemos collela, non? É basicamente o que acordamos. Digo, o que acordamos, o que propuxemos un pouco, en eso creo que estamos todos de acordo. En Collela así non é... Non, nos en principio estamos en desacordo en Collela, é dicir, evidentemente, se aquí o acordo mayoritario é Collela, porque vostedes teñen maioría absoluta, e daquela pensaba que non, e agora pensa que sí, por lo menos Collela en condicións. Claro, digo, como se colle, Vale, por eso. A estrada de Ourense colleuse, oye, sin nada. No, así non. Así non. Así non. Falo de facer un proxecto. Pedir por pedir non. Así non. Facer un proxecto de todas estas necesidades que vos dixen, de augas pluviais, residuais, de traída, de... Bueno, todo, as beiras rúas, bueno, sí, decían mandar esa... Nos apoyaríamos esa proposta. Claro, primeiro facer un estudio do que queremos. E despois... Sobre o que decía Adolfo, consensuouse con vos o pintado dese tramo? No, porque eles marcan a... Non vos dixeron absolutamente nada? Non, dixeron, pero marcan o... eu dino por feito, que eles teñen que comunicar as actuacións. Comunicar e consensuar. Se digo que non viñeron unha noite a pintar unha traición, Ricardo, se che dixeron eso... Eles tiñan moitas denuncias, que de golpes, de espellos, de cosas desas, vamos. La verdad que iba moi asustado cando se aparcaba. Pero hai outras solucións que se puderon valorar. Pregunto de outra maneira, vos sabíadelo antes, de que o pintaran sabíades como iba a quedar? Que iban a pintar. Como iba a pintar, sí, claro. Que iban a pintar e como iba a quedar? Deben. Non só pelo. Sí, claro. E non lle dixeste nada aos veciños? Non, non quixemos que... Al combar con Cuño dixo que a carretera ali que iba a pintar así, por lo tanto de subir de todos os pasos. Non, de feito, Paco ainda discutiu con eles. E agora dixemos que era unha locura, que era un perjuicio para nós. E dixo que ele mandaba na cartera que vaya así. Sí, non, sí, eso. Entonces, xa digo, vamos a ver. E falamos máis un día. Non chegaron un día xente para pintar. Sí, acabaste. Non, digo, na segunda intervención, eu coa postura de espacio común é que non salgo do meu asombro. Eu entendo a postura do bloque, é o que estamos dicindo. Isto tense que dar, saber que é o que quere o Concello do Carballiño, pero hai que iniciar os trámites. A postura de espacio común. Mira, se che parece, cedémoslle a Xunta, cedémoslle a calle principal ou esta de aquí abaixo. A ver, o Concello do Carballiño ten unhas competencias e ten que asumir as súas competencias. Tú dis, non sei como se define unha rúa urbana, que circulan moitos coches do Carballiño, por supuesto. Mira, a diferencia entre urbana e interurbana é se o tráfico se utiliza para ir dun sitio a outro ou solamente é o tráfico de aquí. Entonces, a rúa 25 de Xullo é claramente unha vía interurbana. Por qué? Porque vai de Ourense a Pontevedra. Ahora, a carretera de Ribadavia, o tramo que estamos dicindo do cementerio, aí dime ti, se alguén que ven de Ribadavia vai marchar para Pontevedra pasando polo centro do Carballiño. Hombre, por Dios, hai cousas que escapan a lógica. Que dices? Que vamos gastar cartos? É que é a nosa función gastar eses cartos. Eses cartos son públicos, os cartos da Xunta de Galicia son tan públicos como os do Concello do Carballiño. E, polo tanto, nós o que queremos ter é competencia sobre o noso. E, se non, deixámolo.
Se non deixámoslo, que veña a Xunta que nos organice todo o pueblo. Hombre, non sei, hai cousas que de verdad que che digo que non teñen moita lógica, vamos a ver, que pidamos que non lo entreguen arranxado é de sentido común, que non lo entreguen arranxado, que fagamos un proxecto. Outro día, se non recordo mal, na comisión dixeche que xa estaba feito, Está trameado. O que pedimos é que se faga ese proxecto, se é que non está feito, se está feito, que se lle comunica a Xunta e que se lle diga a Xunta que queremos que nos entreguen esa calle e que queremos que nos entreguen en condicións, como é lógico, en condicións, coas obras feitas. Con respecto ao tema de aparcamento, eso non é máis que a mostra dunha situación que hai. A situación é a que estamos falando, que chega a Xunta e fai o que nos está dicindo Sotelo, que é o que lle dá a gana. Fai o que lle dá a gana. É así. Por qué? Porque... É que como estamos coches aparcados por dous lados, non Por dá eso. espacio suficiente. Pero quen decide? Eles. E ti? E ti non vías a cousa dunha forma distinta? Eso era un perjuicio para nós moi grande, porque metían un marroco, visitamos aparcamentos e problemáticos. Porque tú vías a cousa dunha forma distinta. Porque o Concello de Carballiño, porque como é unha vía urbana, ve claro, isto de forma distinta que a Xunta que o trata como unha carretera. Polo tanto, ten que ser unha vía urbana. Entonces, bueno, parece máis que evidente. Entonces, hai o que pedir a Xunta e pedir arranxado. Se tendes o proxecto, pois canto antes. Nada máis. Carballiño, ciudad sin lei. Vamos a ver. Eu non salgo no meu asombro. A ver, nos pedimos a transferencia dunha estrada pois para ter competencias, para desenvolver o proxecto máis acaído ou demais. O que non podemos xustificar e argumentar é a Xunta ven aquí e fai o que lle dá a gana, porque como non pasaban dous coches, pois, quere decir eso que se a competencia do Concello volvemos a las andadas? Hombre, no, por favor, quero decir, haberá que, non? Non digo que o acabes de decir tú, digo que, é dicir, se unha rúa ten unhas medidas, pois terá que ter unhas medidas, terá que cumplir a legalidade. Se ten que ter dirección única, terá que ter dirección única. Se a queremos peatonalizar, pois o Carballiño chegamos a pé. Non sei, temos que... A ver, temos que... Son as decisións que ten que tomar o Concello de Carballiño. A Xunta non pode decir que fai dirección única nunha carretera. Bueno, pero... Non pode. É unha carretera. Vale, non pode, pero quero decir, a Xunta... non vou ser eu quen defenda a Xunta. Pois estás. Pois é o que estás facendo. Vamos a ver, a min cóstame moito creer que a Xunta chegou ao Concello do Carballiño e dixo plim, plan, plum, acabouse. Home, eu entendo que ten que haber, non sei, un entendemento entre as administracións, que ten que haber... Estás vendo que non? Xa, sí. A ver, tú dixo que comunicara, joder. Que comunicara, sí. É que lle dixo que era unha locura, é que dixo na Xunta que vale. A carretera que tiña que fazer así por seguridade. Pero, exacto, pero que a proposta do señor alcalde é a correcta. O sea, por seguridade hai que facer eso. Ben, o Concello do Carballiño terá que buscar alternativas. O que non podemos facer é dicir, como estos cumplen a legalidade, vamos nós e decimos, veña, aquí despois poñemos eso. Pois como non a buscou o Concello do Carballiño, o Partido Popular presenta unha moción para decir que pasa o Concello do Carballiño é o Concello do Carballiño quen toma as decisións máis axeitadas sobre eso. Claro, está sucediendo. Sí, é verdad. É que si non... Sí, ten razón. Bueno, a moción tal cual está, pois non podemos, non sei se cambiamos o acordo, se que facemos. Eu tal cual está non podemos votar a favor, porque un morto máis como a Rúa Ourense, non. Bueno, perdón pola expresión, pero a Rúa Ourense vai nos salir cara. Entón, outra non. O acordo solicitar a Xunta de Galicia a cesión do tramo comprendido entre o cemiterio municipal e o IES Chamosolama. Se o acordo queda así non podemos votar a favor. Ou cambiamos ou... Que queredes facer unha transacción dicindo que se aprobe o proxecto sin problema ningún, e incluso que falábamos na comisión, facelo hasta Muño das Lousas sin problema ningún.
A ver, venga, espera, pero acabaste tú. Sí. Adolfo, no, digo, que si non lo... Sí, eu estou agardando a que me dé. Sí, quédame a segunda volta. Por un lado, non me sorprende que o voceiro do PP non entenda a postura de espazo común. Eso incluso en moitos momentos é gratificante, vendo que ten toda a facilidade do mundo para entender a do goberno. El presenta esta moción porque o alcalde ten un problema, e como o alcalde ten un problema, vamos ver como lle damos unha solución. E tal cal, aquí acaba vostede de escoitar que o goberno e do Concello do Carballiño era coñecedor do que iba a facer a Xunta. Falouse cos veciños. Presentouse algún plan alternativo? Non. Aquí alguén pensa, plantexouselle a Xunta antes de que viñeran e pintaran algunha solución? Por exemplo, hai dúas rúas paralelas. A ninguén se lle ocurriu facer ese tramo dende o cruce con Aquilino Sánchez nun sentido e poñer as outras dúas como se fixo e manter os aparcamentos en dous lados? Acabábase o problema. A ninguén se lle ocurriu plantexalo polo menos, porque estou seguro que se a Xunta se lle pon en riba da mesa esa posibilidade, polo menos estudiaría. Pero non, con dicir, non, impuxéronolo e nós que fixemos. Encollémonos de ombreiros e non lle contamos nada aos veciños. Pois valiente traballo. Unha carretera non pode haber dous sentidos, xa acaba de dicir. Estou dicindo precisamente, non, de dous sentidos é agora, señor alcalde. Como non pode haber un sentido? Como non pode haber un sentido? Quen di? Donde di eso? Bueno, donde di eso? En que parte de que código? Home, se nos inventamos cousas, sí. Mire, aquí fai un pouco, o señor voceiro do Partido Popular dixo que nós tiñamos que concretar máis na moción da axuda da luz, entonces, como era tal, e resulta que despois vimos aquí e temos isto que hai que cambiarlo 20 veces porque foi feita a correr para salir do apuro. E non, vai facer un plan o alcalde. Cando teña o plan, sexa un ano, 5 anos, 30 anos, entonces valoramos se nos interesa. Porque a min, ahora decir, vamos facer un plan e teño que me posicionar hoxe por un plan que ainda se vai facer, pois non me interesa, evidentemente, porque non sei se ese plan vai ser ambicioso, ou vai ser chaiñas, ou vai ser máis como o centro de saúde. Non o sei. Entonces, evidentemente, nós, ante esta proposta inconcreta e esta proposta que creemos que é perxudicial para os veciños do Concello, votamos en contra. Non pasa nada. O que sigo dicindo é, nós mantemos a mesma postura, señor alcalde, que mantiñamos no ano 2014. A mesma. Os que cambian son outros, pero isto xa ven sendo habitual. Co tempo veremos se non temos que volver a ter este debate. Unha vez máis, desgraciadamente, temos que darnos conta que fixamos algo que non é positivo para a veciñanza, nada máis. A proposta do 2014 que mantiñamos nós é que arranxaran, que lle meteran saneamento, que é a que vamos defender nós. Estuve vendo o vídeo da acta daquelo e falaba vostede, alcalde. Mellor non entremos porque falaba vostede. Digo para rematar. A favor con esa modificación. Sí. Ahora falamos da modificación. Pero para pechar. Mira, o problema non é do alcalde. O PP non presenta unha moción para solucionar nada ao alcalde. É aos veciños. Os que falan con nós son os veciños. Ben, o que nos acaba de decir Sotelo é que tes toda a razón do mundo. Tiñan que haber falado con eles. E a Xunta tamén tiña que haber falado con eles. E non falou ninguén. E chegaron ali un día e tiñan aquilo pintado. Vale, esta é a realidade do asunto. Sigo che dicindo, que problema lle vestía a que o Concello de Carballiño teña cada vez máis competencias sobre cousas que lle interesan? Sobre a Rúa Ourense, sobre a carretera de Ribadavia, que lle supón máis gasto, claro que lle supón máis gasto, pero tamén ten acceso a máis subvencións. Que problema hai? Bueno, sigo sin entender como desde o Concello de Carballiño se pode decir que nos veñan a solucionar, que nos diga a Xunta como se pinta ou como se deixa de pintar. É un problema noso, e temos que solucionar nós. O alcalde, hasta ahora, que eu sepa, pois eso, botou a culpa a Xunta. Perfecto, ten a culpa a Xunta porque o fixo así. A solución que ti propuñes, facemos unha calle de dirección única. A Xunta, si me estás dicindo que é unha vía interurbana, que é unha carretera, e que por aí circulan, volvo a repetir, a xente que ven de Pontevedra para Ribadavia, que pasa polo centro do Carballiño, pois terá que ter unha vía de salida, e os que veñen de Ribadavia para Pontevedra, mira ti, tamén o teñen que ter. Si é unha vía... Eso só lo dixeches, tío, eu non discutín eso. No, estás dicindo... Eu non dixen cos de Pontevedra viñan pola carretera de Ribadavia, vamos, eso dixeches. Estás dicindo que si se fala coa Xunta... Non poña palabra na miña boca. Estás dicindo que si se fala coa Xunta se lle propón facer dun solo sentido, a Xunta estudiarío. A Xunta estudiarío e diríache que non, porque se considera que é unha carretera, ten que ter dous sentidos. Bien. Penso que eso... Fixose o plantexamento, pregunto. Fixose. Pregunta yo aí. Vale, o que che digo é que toda esa situación non se daría se fora unha vía do Concello do Carballiño. Bueno, entonces, pareceme máis sinxelo facelo así. En canto a transacción que propoñedes, que se faga un proxecto, entendo,
o entendín o outro día, que o proxecto xa estaba redactado. Sí, hai partes que xa están. Vais a cambiar ou vais a ampliar ou... Ampliar. Podemos dirixir á Xunta e dicirlle que vades solicitar eso, que vades aportar o proxecto, e que, mentras tanto, vos deixen a xestión e que deixen cambiar eso. Digo, polo menos, intentalo e facelo de alguna forma. Mira, eu falei coa Xunta igual. Eu falei coa Xunta, dixe, mira, isto había que replantealo. E dixeron o mismo, os técnicos dinos que é imposible. Por eso se presenta esta moción, non hai máis. E aí Adolfo sabe, te acordas que había o Leonor Calvo Sotero que o queríamos e non deixaron. Sí, pero volvemos ao mismo, efectivamente. Hai outras solucións alternativas que se poden barallar. O máis grave aquí é non falar por veciños. O non falar por veciños é facer asesor. Bueno, nada máis. Como queda? Dille, porque... Bueno, eu dado que si hai proxecto que non hai, que si, que non hai, non sei que, eu vou adiantar o noso voto de abstención porque eu non sei nin si hai proxecto, nin... Pero deixar de arriba da mesa para facer un proxecto. Claro, quero decir... O acordo é, pero é dicir, enseñar o proxecto unha vez que teñas eso redactado e mandárselo a Xunta e todas as aportacións de cada un dos grupos. Claro, pero como agora dixestes que xa estaba redactado, non dixo que xa estaba redactado, por eso... Se redacte un proxecto para enviar a Xunta para facer a solicitud. Antes de facer os cargos da rúa, vale? Bueno, vale, pero entendín vos entón mal, porque entendín que xa estaba redactado o proxecto e si non... Hai partes do proxecto que están redactadas, incluso con permiso, todo o que son as aceras do Teixeira, aquela parte final. E por que non tivemos esa documentación antes do proxecto? Claro, é que non... Está parcial. Non vale para nada, hai que facer un xunto. Pero vale, no debate. Por iso digo, deixen este tema arriba da mesa, cando este proxecto rematamos, traemos e valoramos. A proposta é redactar o proxecto e verlo despois. A proposta é só redactar o proxecto. Redactar o proxecto. E con ese proxecto solicitar a Xunta... A ver o proxecto, despois falar. Claro, primeiro redactar o proxecto. Vais a redactar o proxecto, non temos problema que se redacte o proxecto. Se isto xa implica que se vai facer automáticamente o paso seguinte, non implica. Ten que dicir a Xunta que acepta o proxecto. Vais a redactar un proxecto, nos abstemos, non temos ningún problema. Se outro temos que cortar. Vais a redactar un proxecto, nada máis. Redactar o proxecto para solicitarlle o... O sea, para solicitarlle... entendo que o acordo é... Entendo que o acordo é... Espera, a ver que digo Ricardo, non estamos dando alto. Entendo que o acordo é solicitarlle a Xunta a cesión da carretera e redactar un proxecto. No, así non. Non, espera. É redactar un proxecto para que a Xunta o entregue conforme a ese proxecto. Entendo que é o que estamos falando. Pero claro, pero non sabemos o proxecto. Entón, Claro, pero... vamos a encargar o proxecto, pero xa nos comprometemos con... No. Vamos a encargar o proxecto primeiro, analizamos o proxecto, ten ningún problema, o proxecto é hasta aí, que todos estamos de acordo en la primeiro tenemos que ver o proxecto. En pleno. En pleno vamos a discutir un proxecto se a línea vai por aí que vai por alá. Outras ferramentas que non somos plenas saben ben. E saben ben. O se o acordo é que se redacte un proxecto, perfecto. Se calquer outro, pois nada. Voto en contra, xa. Non nos podemos comprometer con algo, non sabemos o que vai ser. Sí, claro, é que eso... Favor, en contra. Vamos a favor de redactar o proxecto e non asumir a carretera hasta que este o proxecto consensuado con todo, con a corporación. Claro, é que mentras non este claro... Con esa claridade, redactar o proxecto e asumirlo a corporación. E que a Xunta se para de acordo que paga a cesión de acordo ao proxecto. Exactamente.